Ola, eu son Lucía, de primeiro C, e hoxe vou facer este experimento para comprobar se influía a humidade no crecemento dos mozos. Os materiais necesarios son unha rolla, bolsas herméticas, pan, un contagotas e auga, que xa está dentro. Un anaco do pan hai que deixalo seco, e outro hai que humedecelo con 25 pingas de auga. Despois, hai que introducir cada anaco de pan nas dúas bolsas, e etiquetar unha bolsa como pan húmido e a outra como pan seco. Unha vez etiquetadas as dúas bolsas, para que as dúas mostras de pan estean nas mesmas condicións de intensidade lumínica, hai que colocar as dúas no mesmo sitio e tapalas cunha rolla. Xa colocadas e tapadas, cada 24 horas, durante 10 días á mesma hora, hai que miralas e ver os seus cambios. Nos tres primeiros días, o crecemento dos mofos aínda non aparecera no pan. No cuarto día, os seus colleron un pouco de mofo, sobre todo o húmido. No quinto, sexto e séptimo día, notáronse máis diferenzas, xa creceu máis mofo no pan, sobre todo no húmido. E nos últimos tres días, houve os cambios máis grandes, sobre todo no pan húmido. A conclusión de por que o mofo apareceu no pan foi pola falta de ventilación, pola falta de luz e pola temperatura. E os mofos saíron antes no pan húmido que no seco, xa que a humidade sí que influe no crecemento dos mofos, porque os niveles de esporas multiplícanse en lugares húmidos, e o mofo sae gracias ás esporas que están no aire.